O Concello de Noia encarga unha análise xurídica despois de que saíran á luz gastos en viños, marisco ou chupitos do PP noiés pagados con diñeiro público. O PP de Noia gastouse ata 30.000 euros de diñeiro público do grupo municipal en diversos pagos vencellados a comidas, cubatas ou chupitos. O actual equipo de goberno, formado por PSOE e En Marea, recorda que estas asignacións municipais están destinadas a gastos de oficina, a facer fronte aos pagos derivados de poñer son a un acto ou a realizar fotocopias, e verificou a veracidade destes feitos. Calquera outra cuestión que atinxe, digamos, ao funcionamento interno do propio grupo, pois se dedicaron a gastalo en cubalibres, en comidas, mariscadas, en chupitos, en cervezas e en cousas pois que non parecen moralmente moi aceptables. Entonces, creemos que o gasto público non se pode facer deste xeito e, polo tanto, dende o goberno municipal o que fixemos foi encargar a unha asesoría xurídica especializada en Dereito Administrativo que elabora un informe para ver os pasos que vamos a dar a partir de agora. A nosa principal intención é que eses cartos volvan ao erario público, é dicir, eses 30.000 euros que se gastaron dun xeito deshonesto volvan ao erario público. Esa é a situación que temos neste momento, non? Gastos injustificables e que definiu de ilegais nalgúns casos que se rexistraron ao longo dos anos de goberno dos populares en Noia. O que vimos ata agora é de 2018 ata agora. É certo que hoxe xa nos subiron un expediente que non estaba informatizado, que é de 2015, 2016 e 2017 é a mesma dinámica. Son comerotas en varios restaurantes, tickets para dúas persoas en un hotel en Brión, por exemplo, ás 3 da tarde, que é moi pouco justificable que eso sea un acto de traballo, cando eles dispoñían de instalacións municipales para poder reunirse, tiñan a súa propia sede e demais, e, bueno, pois a situación é esa. Ao final estaban, digamos que vivindo ben ou vivindo por encima das súas posibilidades a conta dos veciños e das veciñas, e eso é o que non se pode consentir. Uns feitos que, asegura Seijas, están a despertar a desconfianza da veciñanza. Se alguén se dedica a gastar a asignación a grupo, que é unha asignación que xa moitas veces pode ser criticada, non? Esas subvencións a partidos que se din que son moi necesarias para que se financien pois a oficina, para poder recibir a xente, o teléfono móvil, cousas menores que se dediquen pois a gastar en cervezas, porque alguén lle apetece tomar unha cerveza e se apaga a conta do público. Bueno, pois eso sí que genera na xente desconfianza en todos os partidos, non? Entonces eso é o que queremos evitar xustamente, que esa fiscalidade, esa fiscalización pois sexa efectiva e polo tanto esta xente devolva os cartos. E tamén unha cousa moi importante, é dicir, que asuman a responsabilidade política do que fixeron. Eso é fundamental, é dicir, non se pode vir a un pleno a alguén que estuvo bebendo cubalibres a conta do Concello, non? Esa é unha parte tamén importante. O tenente de alcalde noiés apunta que o goberno municipal está a analizar a opción de acudir pola vía do Tribunal de Contas para que o Concello poida recuperar eses cartos públicos gastados de forma injustificable. Pero eu creo que sería de dignidade por parte do Partido Popular que xa o fixasen digamos, de iniciativa propia. É dicir, que asumisen, que pedisen perdón aos veciños e ás veciñas que tuveron ese error continuado durante varios anos e que digan, pois, oye, cometemos este erro, vamos a devolver este diñeiro que gastamos de xeito ilexítimo. Pero creo que non están nese escenario, creo que o escenario que está manexando o Partido Popular é que eran gastos do máis normales e habituales na política. Pois se para eles o habitual é sentarse a comer langostinos, volandeiras e chuletóns a conta do horario público, pois mal concepto teñen do público. Polo que pide novamente a súa dimisión. Ademais, recorda que estes gastos non contaron co visto bo da intervención do Concello. As bases de execución do orzamento regulan en que podemos gastar os grupos municipais esos cartos, que é un alquiler de oficina, que é un material informático, que é unha publicidade que podamos facer en distintos medios de comunicación sobre un evento, a organización dunha charla, un asesoramento xurídico que podamos ter en determinadas cuestións porque temos unha dúbida sobre o funcionamento dun determinado tema no Concello, que eso é para que o gastan todos os partidos. Nadie os gasta en ir tomar cubalibres a un PAF a Coruña. O sea, eso non parece ser, digamos, que o gasto máis
correcto que se poda facer desta asignación. Os informes da intervención municipal son desfavorables, e el o sabe e el firma o levantamento do reparo, que é o que permite pagar a subvención ao Partido Popular. Entonces, el sabe perfectamente que esos cartos non se poden utilizar neso. E afirma que non é ético que o Grupo Popular usara os cartos da asignación municipal dos grupos en pagar comidas. Realmente, el tiña unha dedicación exclusiva e estas reunións as pode facer un horario de traballo perfectamente. Entón non ten moito sentido que te vayas a comer a Casa da Auga a Santiago, a Coruña e pagues 400 euros en comidas, é dicir, para dúas persoas. Non ten moito sentido, non parece moi ético, non? Entón, esa é a situación que nos estamos encontrando. Son gastos desmesurados, un menú do día nunha hamburguesería por 360 euros, alguén lle choca. Entonces eso, eu creo que eso hai que asumilo en primeira persoa, a responsabilidade hai que asumila. É dicir, fixeste as cousas mal, hai que asumilo e hai que dimitir e hai que irse e saber irse con dignidade.